Moi boas tardes, raza. Aí está, vamos a... Bueno, como decía outro, pura Galicia, veña. A cousa non está ben, pero é que botar unha risa e seguir facendo cada un o que lle guste e facer o mellor posible. Bueno, pois eu hoxe vou a un lugar é que alguén me dixo tesme que levar a un lugar pouco coñecido. E sei que esta persona é unha apasionada das cervezas e acordei levala a unha especial na que estuve xa fai moitos anos en Boborás, na parroquia de Cameixa, concretamente no lugar de San Bartolomé da Freixa. É desas que non salen no Google Maps ainda. E como tamén me apetece compartila con vos, alá vamos, e espero que disfrutedes e que vos guste. Veña, dentro un pouco volvemos de novo. Ala, e agora non solamente hai carretera a todos os lados que se vai, que dá. Falamos de que íbamos para a Cervenza, e agora hasta San Gregorio, desde a aldea abandonada de Borraxas, e aí acaba a carretera e temos que ir por este camiño. Bueno, hai carretera por outro lado, pero, bueno, os tesouros sempre non están ao lado das carreteras. Hai que apartarse un pouquinho. E por si a casa parece un tesouro, aí vamos. Se chegamos, ai Dios. Os chakras vanse me desalinear totalmente. Veña, dentro un pouco volvemos, vale? E chegados a San Bartolomé da Freixa, xusto a pasar a ponte, chegamos a unha área recreativa na que, imagino, alá hai mesas, por aquí tamén, algún couto chiringo, por aí arriba máis, na que se supón que se debe de celebrar unha romería. Entonces, aí, á dereita miña, o río Viñao. E pegamos a andar pola beira do río, aguas arriba, ata topar un pequeno regato que baixa, que vou a topar a man esquerda. E por aí xa collemos o camiño da ferventa. A romería non sei se se celebra, debe ser grande, lá hai máis chiringos, habrá que averiguar. Que agora ven a primavera, empezará a haber romerías, festas, e tamén hai que contar aos seguidores algo do sitio. Vale, vamos a polo regato ese que vamos a topar a esquerda a ver se encontramos a cerveza. Vémonos un pouquiño, vamos alá, veña. O camiño é bastante vertical, alá miraba a luz, ao fondo, mirade a dimensión, se é vertical, aí tendes outra compañeira, mirai que subida, cuidado, cuidado. Así que, precaución, aquí non hai barandillas ni nada, isto é virxe. Precaución cando veñades, que sobre todo se é un día de chuva, que é bastante resbaladizo, vale? Vale, así que, a modiño, alá vai o regueiro, tas, e vamos alá, vamos dar outra pequena camiñata. Alá, vamos chegando, con moito cuidado, aí. O importante nestas cousas é non levar un golpe. Alá ao fondo, vese a fervenza, por aí teño a miña compañeira Mari e a compañera Luz alá, que están fuertes, pedalearon costa arriba, galáronme. Sí, señor. Pero, alá baixo, cuidadiño,
hai unha altura considerable, isto queda metido aquí nun cañón, nunha fenda grande de terreno. Ala estamos, vamos coller as ferramentas para facer unhas fotiños e despois gravar un vídeo ali ao pé da cerveza. Capirú, capirú. Chula, categoría. Alguén me dice, como me chamaste unha cousa que se ben? Categoría. Cando unha cousa é asomosa, categoría. Sí, señor. San Bartolomé da Freixa. Rego de Porto de Carlos. Eu non sei como chamarlo. Non hai moita información dela. Podía ser fervenza de Porto dos Carros, pero vamos a deixar en San Bartolomé da Freixa. Chulo. Concello de Boborás. Teño moitas cousas pendientes de Boborás para ir os próximos días. Sí. Teño aí tesoros que levo unha temporada lendo do municipio este e sei que non me vai defraudar, non me vai defraudar nada. Espero que a vos guste. Se vos gusta o vídeo, se queredes compartilo para que se conozca un pouco máis do noso país, da nosa Galicia, da nosa riqueza patrimonial, dadelle a compartir e se vos apetece tamén dadelle me gusta, porque a veces te atopas de que tes un vídeo con milleiros de reproduccións e poucos me gusta. Eu sempre quedo na dúda, será que a xente o ve, se o ve, porque non lle pon me gusta, pois será porque non lle me gusta. Bueno, eu xa sei que como actor non valgo moito, como director valgo menos, pero entendo que os sitios pagan a pena, sobre todo as máis, porque algunhas veces é dificilísimo chegar a eles, como é neste caso, que queda moi cerquín, hai que andar moi pouco, pero mete respeto chegar aquí, sobre todo se ves un día no que todo está mollado e que se patinas, non o conto. Hala, voume.